Esta extraña criatura que vemos foi fotografada a principios do século XXI, despois de que diferentes núcleos rurais de Galicia sufrisen o ataque dun depredador descoñecido, que en cuestión de horas chuchaba o sangue a decenas de cabezas de gando. De que se trataba? Que misterioso ser había detrás destes ataques? Tratábase dunha especie de animal descoñecido? É certo que un gandeiro logrou darlle caza? O meu pai que quería era enterrar aquilo, el sabía que non era normal. Non se coñece outro caso no que aparentemente se lograse matar o misterioso depredador. Existe na mitoloxía galega unha serie de seres que podemos clasificar dentro desta criptofauna ou de felinos ou depredadores misteriosos, non? Que ese misterioso depredador mataba os animais, mataba o gando da seguinte forma: facíalles os animais unha incisión no seu pescozo pola que succionaba todo o seu sangue. Fundamentalmente durante o ano 2014 produciuse unha vaga de ataques ao gando bastante enigmática en unha zona moi concreta de Galicia. Y lo que más me llamó la atención fue que tenía una cola impresionante, larga, curvada y anillada, ¿no? Os conxuntos megalíticos foron levantados fai 5 milenios, por povos que crían no poder da maxia que se escondía nestes lugares. Nestes templos do pasado celebraban as súas festas principais. En Galicia existe a tradición de que algúns destes lugares son portas a outras dimensións. Os dolmes son construcións funerarias. Na cultura popular galega, os dolmes, os menires e calquera construción antigua están atribuídas a unos seres míticos que se repiten en prácticamente toda a xeografía galega, que son os mouros. Hai investigadores que pensan que os menires son unha especie de agullas de acupuntura do planeta Terra. Vou vos contar unha historia realmente sorprendente. A mediados da década dos 90 do pasado século, o medo apoderouse de diversos países do continente americano. Ninguén sabía que estaba a ocorrer. A única certeza era que miles de animais estaban a ser atacados por un misterioso depredador nocturno, que en apenas unhas horas era capaz de matar a dúcias de cabezas de gando, cunha capacidade destructora nunca antes vista. A criatura sempre actuaba igual. Practicaba ás súas víctimas un corte á altura do pescozo pola que chuchaba todo o sangue. Noutras ocasións succionaba a masa encefálica a través dun buraco na súa fronte. Esta forma nunca vista de matar fixo que a prensa bautizara este animal cun nome singular. Nacera o fenómeno chupacabras, fenómeno que non tardou en chegar a Europa, e Galicia non foi unha excepción. Os animais morrían nas mesmas extrañas circunstancias, e mesmo algún gandeiro asegurou ver ao misterioso atacante nocturno. As testemunhas de Cospeito son un exemplo único, porque puideron contemplar o corpo dunha destas extrañas criaturas, que un familiar sorprendeu dentro do seu cortello, e logrou darlle caza. No ano 2004, isto é a parroquia de Cospeito, unha das parroquias de Cospeito, aconteceu o feito que vos vou a relatar en este momento. Esta alpendre era de meu pai, aquí había 15 galiñas, empezou a ver un becho que se achegaba á casa, extraño para el, porque nunca había visto un igual, vioi de lonxe. Normalmente polas mañás vioi e cando vía as galiñas mortas. Empezou día tras día, en total 14 días, 14 ataques. El segueu no vendo, baixaba do monte do Cotarón ou das Quintas
Todas aparecían mortas, pero con dous furados. Con dous furados ou seccionada o pescozo. Día tras día segueu vigilando, pero nunca o puido coller. El quería coller o becho. E ao final das 14, tocaba a 15, quedaba unha sola, escondeuse nun alpendre preto deste. Deixou a porta entreaberta e vixiou. Como el dicía, hoxe vou no cazar. Entón, veuno como baixaba, como pasou por diante do alpendre pola porta grande e meteuse pola porta pequena. Entonces el, creo que sin pensalo, era un home de valor, era un home rexo, era un home da terra, e entrou. Entrou tras del e pechou a porta e colleu a gallita. Colleu a gallita, el empezou a subirse e había unha pila de leña máis grande que hai hoxe, empezou a subirse pola leña, polo fallado e polas paredes, co medo. Cando el por fin o colleu, e colleu-no aquí, á altura desa porta, arriba de todo, ensartou-no ca gallita. Dice que no momento de ensartalo, el tuvo medo, si tuvo medo. Ainda non estaba morto. Entonces dice que facía eso, como un ruido, na boca estaría, claro, agonizando. A todo isto levouno para fora. El o que quería naquel momento era ver o día. Levouno para fora e deixouno aí. Dixo que estuvera un bon cacho, aínda ca gallita clavada, agarrando. Morto o animal, el chamoume. Eu naquelas épocas, vamos a ver, polo meu traballo, estaba aquí. Normalmente non estaba aquí porque traballo para Barcelona. Viñemos o meu home e eu. Nós chegamos, e claro, ele enseñounos o becho. Vamos a ver, eu nacín aquí, vin de todos os animales casi que hai, vin. Moita xente nos dicía, podía ser unha garduña, non. Eso non era nin era un can, nin era un híbrido. Pensei moitas veces en que podía ser un híbrido ou unha malformación, pero non era. Entonces el tamén me contaba que xa por seus pais antigamente tamén habían visto algún animal extraño, non como ese. El nunca o había visto. Era gris, tiña a espina dorsal como encorvada, tiña un rabo moi largo, moi delgado, tiñan os ollos grandes negros, máis grandes do que eu vin en ningún animal. Totalmente negro, non lle vías unha pupila, totalmente negro. A cara achatada, dentes, dous colmillos grandes, pois a semexanza dun lobo ou dun can, eso sí, dun cánido. Eu xa dixen, as orellas pequeniñas, e despois o cheiro, ese olor como a glándula dun raposo. Quedou o cheiro en este alpendre moitísimos días. Tuvémoslle que botar auga con lexía para poder quitar o cheiro que había. Entón, el dixo que iba a enterrar. Quizás en ese momento, sí, deberá haber feito unhas fotos, pero creo que me impresionou solo ver o animal. Non se coñece outro caso no que aparentemente se lograse matar o misterioso depredador, pero sí hai algúns outros incidentes deste tipo nos que os gandeiros dispararon contra esta misteriosa besta e lograron ferila. Por exemplo, a principios do ano 1996 tiveron lugar varios ataques nunha leira gandeira de Miami. O caso é que unha noite o fillo do propietario, un mozo chamado Osvaldo Moreno, disparou contra este extraño animal e feriuno polo menos nunha ocasión, é dicir, que deulle cunha bala polo menos nunha ocasión. O caso é que este depredador deixou varios rastros de sangue e a policía recolleu mostras desa sangue que analizou e os resultados desde logo son absolutamente incríveis. En primeiro lugar, eses resultados demostraron que a sangue non era humana. En segundo lugar, que había unha enorme concentración de hemoglobina, como se ese depredador utilizara a sangue dos animais que mataba como o seu propio alimento, ademais que podía almacenar no seu organismo durante bastante tempo. O meu pai que quería era enterrar aquilo, ele sabía que non era normal.
Bueno, ele estuvo 2 días con ele aí. Nós, a través dun amigo noso que é biólogo, que iría ver, entonces volveu o meu home solo. Dixo, Darío, se o podes desenterrar, pois me gustaría, porque así vio e tal persoa. E non quixo desenterralo. Dixo, o que dá a terra e non é bon, está mellor baixo dela. A terra acepta as súas criaturas, sempre o fixo. Nos anos 2002 e 2004 tiveron lugar unha serie de extraños ataques ao gando na aldea da Lama, pertencente ao concello de Dozón. E digo de extraños ataques porque ese misterioso depredador mataba os animais, mataba o gando da seguinte forma. Facíalles os animais unha incisión no seu pescozo pola que succionaba todo o seu sangue e outra incisión no centro do cráneo pola que ese misterioso depredador succionaba toda a masa encefálica deses pobres animais. Un dos gandeiros da Lama, cuxo gando foi atacado por este misterioso depredador, interpuxo unha denuncia na comandancia da Garda Civil de Lalín. E, de feito, 2 membros da Benemérita presentáronse no seu terreo e tiveron a oportunidade de ver os corpos de algúns dos animais falecidos. Fixeron un informe que mandaron á Consellería de Medio Ambiente. O caso é que José Luís non recibiu ningún tipo de indemnización pola morte dos seus animais, porque a Consellería de Medio Ambiente só se fai cargo daqueles animales que están, digamos, baixo a súa custodia, como poden ser cans silvestres ou lobos. E as características destes ataques non se correspondían a ningún dos animais que está baixo a custodia da Consellería de Medio Ambiente. Eu lembro que unha das veces que fun a Lama, estiven falando con José Luís e con outros gandeiros, un dos cans de José Luís, nese momento, facía tan só unhas horas, acabara de recibir un destes ataques do misterioso depredador, aínda que o can logrou sobrevivir. De feito, tiña no seu lombo unha pequena incisión. Durante as miñas pesquisas, como digo, tiven a oportunidade de falar con gandeiros e tamén con unha persoa, cun veciño de Cartelle, que é unha aldea que está aproximadamente a 1 kilómetro da Lama, e este veciño tivo a oportunidade de observar a ese misterioso depredador. El contábame que unha noite estaba entrando co seu vehículo na aldea, na súa aldea, cando se topou con este misterioso animal. O home o describiu da seguinte forma. Dicía que era do tamaño dun can, pero que a súa cabeza era prácticamente tan grande como o corpo deste animal. Ademais, a súa cabeza non era propia dun can, o seu rostro non era propio dun can, senón máis ben, dicía David, dun mono ou dun orangután, e tamén chamoulle moitísimo a atención os seus ollos. Contábame que eran uns ollos vermellos, redondos e enormes, e as súas orellas, acabadas en punta e tamén moi grandes, enormes, el dicíame que eran como as orellas dun morcego. E por outra banda, a súa cola era 4 ou 5 veces o tamaño deste animal. Estes casos, ou máis ben o seu extraño protagonista, teñen moita similitude cunha criatura do folclore galego coñecida como queixa. Unha limaña escura e xigante capaz de dar caza a que é a súa presa máis valiosa, o ser humano. Para moitos galegos, este ser aínda existe nos vales situados en serras, con nomes que aluden ao queixa. Existe na mitoloxía galega unha serie de seres que podemos clasificar dentro desta criptofauna ou de felinos ou de predadores misteriosos. O máis famoso, quizáis, sexa o loberno, tamén chamado lobezno, unha criatura, posiblemente un felino pola descripción, falase que ten unhas orellas puntiagudas, que ten unha pelaxe
máis, bueno, con manchas, tipo un tigre, que ten unha gran ferocidade, incluso que ten a capacidade da fascinación coa vista, que é capaz de paralizar as súas víctimas, a tradición di que incluso pode ver a través das paredes, non? O loberno, hai referencias mitolóxicas a este ser en toda Galicia, pero sobre todo hai un par de lugares concretos da nosa xeografía onde se di que ali habita ou que ali ten o seu acubillo. Un deles é a Serra da Carva, en concreto a Penagoía, que son uns penedos que marcan a fronteira entre o concello de Xermade e de Muras, non? É un lugar onde conta a tradición que o loberno ten a súa cova, e outro xa é na zona da Capelada, na contorna de San Andrés de Teixido, onde existe o burato do loberno. O curioso é que cando un empeza a fondar, non, neste mito do loberno, moitas veces sabemos que detrás dos mitos hai realidades históricas, e bota man da documentación, o erudito beneditino Frei Martín Sarmiento fala de que en Galicia existe unha criatura que ele identifica co lince, o que se lle denomina popularmente loberno, lobezno ou lobo cerval, aínda que explica que non é un lobo, senón que é un felino. Tamén di que se lle chama en determinados lugares de Galicia o tigre, e el di que non é tigre, que realmente é máis similar ao que sería un lince, non? El identifica co lince ibérico. O caso é que en determinadas zonas de Galicia sí existe a tradición de que nos seus montes, nas súas montañas, as zonas orientais, sobre todo, habita o tigre da serra, ou tamén coñecido como o queixa, non? O queixa que entronca con estes mitos, pero tamén con seres da fauna real. O lince ibérico, tense por desaparecido en Galicia a comezos do século XX, pero os testemunhos de avistamentos chegan hasta mediados dos anos 80. Non? Existe tamén un debate dende o punto de vista zoolóxico si realmente a figura que está detrás do queixa, do loberno, do lobo cerval é o lince ibérico ou o lince boreal, que é un lince máis grande que sabemos polos datos arqueolóxicos e paleontolóxicos que habitou tamén na cornisa cantábrica. Non? Entón vemos como se mestura a mitoloxía destes seres fantásticos do loberno coa realidade do queixa, do tigre da serra e do posible lince ibérico ou lince boreal. Fundamentalmente durante o ano 2014 produciuse unha vaga de ataques ao gando bastante enigmática en unha zona moi concreta de Galicia, unha zona montañosa da zona oriental da provincia de Ourense, fundamentalmente. Nun dos casos tratouse do ataque de algún animal que non se chegou a especificar, que conseguiu superar un valado enorme de máis de 4 metros de altura en pedra, unha auténtica muralla en pedra, e dentro atacou a varias ovellas. Non? O curioso do caso é que unha das ovellas mortas era un carneiro que pesaba aproximadamente 80 kilos e o animal conseguiu non só matalo, sino que arrastralo e, tal como apareceu, parece que intentou sacalo do recinto. Estamos falando de que un animal conseguiu superar un obstáculo realmente formidable, polo que tuvo que escalar directamente, non é suficientemente baixo como para saltalo por parte dun lobo ou de outro tipo de cánido, conseguiu baixar e conseguiu volver a sair. E tuvo a desfachatez de intentar sacar un peso de 80 kilos, prácticamente o tamaño dunha persoa de bastante bo peso, e logo de matala. Non conseguiu o seu propósito, pero queda aí o enigma, non? De quen foi ou que clase de animal dos que hai na fauna en Galicia pode facer eso, non? En outra ocasión, tamén durante ese ano, inda que os ataques tiñan sucedido durante os anos 2012 e 2013, contáronme tamén, a non demasiada distancia, apenas 40 ou 50 kilómetros dese sitio, tamén no alto da serra de Cabeza Grande de Manzaneda, pertencente tamén ao macizo central ourensán, do curioso ataque que se viña producindo nunha explotación de cabras de Cachemir,
os cabuxos, non? As crías das cabras. Había un animal que tamén era capaz de superar alturas realmente magníficas, volver a sair, e o máis curioso é que os ataques producíanse dunha maneira nunca antes vista, que era que atacaba e comía as cabezas e os cerebros dos animais, e non consumía a carne, non? Temos que ter en conta, ante a extrañeza que nos poden producir estos sucesos, unha circunstancia. Para cobrar calquera tipo de indemnización, xa sexa por ataques ao gando pola fauna silvestre ou por outro método, non hai máis remedio que chegar a identificar positivamente o animal ou a xente atacante. As forzas da orde pública, pois, como pode ser o Seprona, teñen que identificalo. Se isto non é posible, a persoa quedaría sin satisfacer a súa lexítima, digamos, demanda, non? Polo tanto, na inmensa maioría dos casos, os ataques impútanselle aos lobos, sin máis trámite. É unha maneira, non, de que as persoas poidan cobrar, e tamén é posible que en moitos deses casos si sexan os lobos, pero hai unha porcentaxe máis alá de toda a dúbida, como eu mesmo investiguei, que non corresponden a ataques de lobos. As aparicións de misteriosos felinos de gran tamaño non acaban aí. No verán de 2011, o coruñés Eugenio Carcallón topouse cun extraño depredador de grandes dimensións no Monte da Zapateira, situado moi preto da cidade da Coruña e do seu campus universitario. Esto ocurrió exactamente hace 4 o 5 años, creo que fueron 5 años, en el 2014, y bueno, fue un hecho, la verdad, que sorprendente. No deja de ser algo relativamente natural estando en el bosque, pero sí que es verdad que me limitaba a dar un paseo por una zona boscosa, y de repente de una zona de matorrales a mi izquierda salió un animal que la verdad que me sorprendió. Lo primero que pensé fue que era un gato, un pequeño perro, pero cuando se dio a ver por completo me di cuenta de que era un gato realmente. Efectivamente era un gato, pero no era un gato normal, era un gato de unas dimensiones muy superiores a las de un gato normal. A grosso modo podríamos hablar de 3 veces lo que puede medir un gato doméstico, y lo que más me llamó la atención fue que tenía una cola impresionante, larga, curvada y anillada, ¿no? Con anillos entre negro, marrón, una cola que me llamó mucho la atención, sobresaltaba muchísimo del animal, ¿no? Porque lo que es el animal sí que también iba en los mismos tonos, pero la cola era espectacular y muy llamativa y muy colorida. Lo que es el gato, este gato salvaje, o llamémoslo como queramos, pasó prácticamente por delante de mí. En un primer momento no me vio, y en el instante en que yo me moví un poco, enseguida giró la cara hacia mí, me miró, se asustó y echó a correr por el lado opuesto por el que había entrado. Lo perdí de vista, pues por mi derecha, entre unos arbustos, unos matorrales, vi cómo se movía la hojarasca y nada, y en cuestión de 5 segundos le perdí completamente el rastro. Fue la verdad una visión, una experiencia muy bonita de ver, y que desde entonces la tengo ahí grabada, y siempre que surge algún comentario de este tipo de animales y tal, siempre la recuerdo y me trae muy buenos recuerdos, la verdad. Sí, sí. Poderíamos explicar estes ataques ao gando pola presenza dunha especie descoñecida? Poderíamos falar dunha especie con moi poucos exemplares, que habitarían en certos montes da xeografía galega. Algúns investigadores apostan por esta posibilidade. Na que o lince considera unha especie que foi extinguida en Galicia hai moitas décadas, algúns especialistas consideran que podería haber algúns exemplares o que podería mantenerse vivo en algunhas zonas aisladas de Galicia. Tamén máis alá de toda dúbida, hai moi boa documentación ao respecto deste tipo de sucesos, non? Por exemplo, na década de 1830 chegouse a convocar e a poñer en marcha o que se chamou a Comisión do Lobo. Foi unha comisión internacional entre España e Portugal que trataba de dar conta de capturar, atrapar, matar, acabar, digamos, cunha vaga de asasinatos de persoas que estaban acontecendo na raia entre España e Portugal.
entre a provincia de Ourense e o distrito de Vilarreal, a zona de Trasosmontes. Está moi ben documentado a existencia tanto das persoas matadas, outras foron feridas e salvadas in extremis pola intervención dos veciños, e o máis importante é que tamén está descrito o animal que intervén neses sucesos. Descríbeno as fontes oficiais, como pode ser o correxidor militar da Plaza de Monterrey, como un animal grande, corpulento, branco ou relativamente abrancazado por debaixo e alaranxado por riba. Un animal poderoso, áxil e moi escurridizo. Isto na década de 1830, pero que na década de 1760, o sea, aproximadamente 70, 80 anos antes, prácticamente na mesma zona tamén acontecera unha serie de mortes de persoas que tamén foron atribuídas polas testemunhas a un animal semellante. Desto faise eco, por exemplo, unha persoa tan pouco dubidosa de especular, como foi o padre Frei Martín Sarmiento. Entonces, temos que tener en conta que en 1760 estes sucesos acontecen aproximadamente 5 anos antes que unhos sucesos moi semellantes, moi famosos, dos que se fai eco a prensa internacional en Francia, a famosa besta de Gévaudan, que tanto deu que falar. De feito, na época, incluso a prensa española e algún investigador español, como o xesuita Torralba, pois chegan a decir que, bueno, isto que está pasando en Francia tampouco é pa tanto, que los mercurios e las gacetas francesas están levantando unha enorme polvareda cuando realmente en Galicia xa tiña sucedido varios anos antes. O ilustrado sacerdote Martín Sarmiento conta nunha das súas obras, que está datada no ano 1760, que nos montes de Verín existía unha besta que os aldeáns chamaban o tigre. Este animal matara a dúcias de persoas e incluso varios homes da zona crearan unha especie de exército para tratar de darlle caza. O caso é que finalmente non o conseguiron, pero tempo despois un gandeiro logrou matar a esa besta. Martín Sarmiento di na súa obra que este animal era, o cataloga de lobo cerval, é dicir, é un animal ou era un animal de grandes dimensións, pero que era máis parecido a un tigre que a un lobo. Cabe a posibilidade de que unha besta, un animal non catalogado, podería aínda sobrevivir nos montes de Galicia. Podería ser que se alimentase de pequenos animais ou de outros de máis tamaño, como por exemplo corzos, e que estaría lonxe da vista dos homes, do ser humano, debido á súa nocturnidade ou agochado entre a despoboación e entre os montes pouco frecuentados polos seres humanos. Podería ser que esa bestia fora un merodeador nocturno que, aínda que non estea catalogado, podería sobrevivir aínda hasta os nosos días. Cando falamos de conxuntos megalíticos, a nosa mente viaxe axiña máis aló do noso mar, as Illas Británicas. Porque a cultura celta, a mesma que levantou os menires para tentar crear unha especie de acupuntura da terra, dirixiu durante séculos, en terras como Irlanda ou Escocia, tanto a política como a espiritualidade. En conxuntos como este, Croft Moraig, con máis de 5.000 anos de antigüidade, os homes de poder, os sacerdotes da relixión druídica, tentaron convocar as enerxías que supostamente se condensaban nestes puntos. A súa intención non era únicamente descubrir o lugar onde situar o seu templo, ou onde adorar os seus deuses. Tamén querían utilizar as enerxías para convocar e dominar toda a súa forza. Eles chamábanas as serpes da terra, que percorrían o subsolo para condensarse en puntos moi determinados, que soamente o sacerdote estaba capacitado para localizar.
E unha vez localizado o enclave e colocados os menires, aquí non só se celebraban as principais festividades, sempre ligadas a fenómenos astronómicos como solsticios ou equinoccios. Nun tempo no que o Imperio Romano dominaba o mundo, grandes historiadores como Publio Tácito Cornelio chegou a dicir que en antigos templos como este, o druida, dando renda solta a súa religión pagá e as súas crenzas bárbaras, sacrificaba a seres humanos abrindo o seu abdome no corazón do círculo de pedras, para, textualmente, contemplar o futuro nas entrañas palpitantes dos homes. Pero a cultura megalítica non é patrimonio exclusivo das verdes terras de Irlanda ou Escocia. No período calcolítico, fai máis de 5.000 anos, o home, que xa tiña o estómago cheo gracias á caza e incipiente agricultura, empezou a pensar en adorar os seus deuses, na trascendencia, en que habería, se que había algo, máis aló desta vida. Porque mesmo aínda, cando tivesen a certeza de que aquí non terminaba todo, un erro podería facer que a súa eternidade se encamiñase cara a un lugar escuro, a casa dos condenados. Esas dúbidas xeráronlles unha enorme angustia. Por iso, seguindo crenzas dun tempo quen sabe se máis antigo, e ata a chegada dos novos deuses, buscaron lugares onde situar os seus conxuntos sagrados, case todos cunha clara función funeraria, sempre orientados ao leste, á saída do sol, que en momentos moi puntuais do ano incidía, cos seus raios, no interior das cámaras do sepulcro. Todo estaba medido, porque para activar a maxia destes lugares era necesario que cada pedra estivese colocada no sitio que lle correspondía. Non había marxe para improvisación, porque diso dependía a vida eterna. E que así ordenaba o druida, o chamán, o home de poder ao que todos crían e seguían, porque xa demostrara, precisamente, que era capaz de manexear e dominar o poder das forzas ocultas. Por iso eran tan queridos como temidos. Pero os conxuntos megalíticos non só foron construídos cunha finalidade funeraria, ou polo menos non só para iso. En Menorca atopamos unhas formacións distintas, extrañas e espectaculares. Apareceron no arquipélago balear a finais do segundo milenio antes de Cristo e pertencen á cultura talayótica, sen dúbida unha das máis fascinantes de cantas xurdiron no ámbito mediterráneo miles de anos atrás. O seu nome deriva dos talayots, unha especie de torres con forma cónica, cuxa función continúa hoxe en día sendo un misterio para os arqueólogos. Só en Menorca é posible atopar ao redor de 1.500 xacementos da época prehistórica. Pero para que foron levantados? Cal é o motivo de tanto esforzo? En 1593, Joan Vinimelis, historiador mallorquino, escribiu sobre estes monumentos emblemáticos da prehistoria menorquina, dándolles a función de altar para realizar sacrificios en momentos puntuais do ano, como xa dixemos anteriormente, coincidindo con datas clave marcadas por fenómenos astronómicos. Non é extraño que así o pensase, xa que en diferentes conxuntos arqueolóxicos das Baleares atopáronse cerámicas e figuras alusivas á deusa Tanit, unha divinidade a que, por exemplo, na lendaria Cartago, realizábanselle ofrendas humanas. Para iso colocaban aos bebés entre os seus brazos estendidos, para despois acender un lume aos seus pés, e deste xeito consumar o sacrificio, nunha escena que seguro houbo de ser terrible. Ao tempo que crecía o interese e a fascinación por parte de arqueólogos e historiadores,
O folclore ia consolidando no imaginario popular a idea de que as colosais construcións da illa eran obra, nin máis nin menos, que dunha mítica raza de xigantes que en tempos antigos habitou estas terras. O interese xeral fixo que a literatura sobre o tema aumentase considerablemente durante o século XIX, aínda que non foi ata inicios da década dos anos 30 do século XX cando os monumentos prehistóricos foron escavados. E aínda así, a pesar dos séculos transcorridos e aos estudios feitos por algunhas das mentes máis destacadas da arqueoloxía, as construcións megalíticas de Baleares continúan sendo un delicioso misterio difícil de interpretar. Esta especie de coiraza de tartaruga de proporcións descomunais esconde un dos enigmas máis fascinantes do pasado, ou máis ben podería ser unha importante clave para desvelalo. Este conxunto megalítico atópase no sur de España, na localidade onubense de Trigueros, é coñecido como Dolmen de Soto. Os arqueólogos que estudaron este xacemento concluíron que está formado por menires procedentes doutro xacemento anterior, seguramente un conxunto circular que estaba a intemperie. As súas pedras foron reutilizadas para crear esta cova artificial. E sábese que foi así porque as súas paredes están adornadas con gravados dese tempo, con buracos que furan a pedra debuxando constelacións do ceo de fai 5 milenios. Agora ben, a pregunta é evidente. Quen levantou este conxunto megalítico anterior? Foi o pobo precursor da posterior cultura megalítica? Trátase dunha civilización descoñecida? Para arqueólogos como Claudio Lozano, non hai dúbida de que é así, e de que probablemente nos atopemos ante esa civilización real que dá orixe ao mito máis grande xamais construído, o da Atlántida. E agora sí regresamos ao Neolítico galego, cando os habitantes de Galicia enterraron os seus mortos en dolmens e menires, co fin de lograr a trascendencia ao máis aló. Os séculos fixeron que estas construcións foran atribuídas a seres fantásticos, sendo utilizadas con fins máxicos. Os dolmens son construcións funerarias. En realidad, o dolmen é o nome que recibe a cámara de grandes pedras que está sempre ou estaba cuberta por un túmulo de pedras, un túmulo coberto de ervas, por eso en Galicia, pola forma que teñen, se chama mámoas, non? Pola forma redondeada. Non? E son construcións funerarias. No caso de Galicia non se conservan os restos orgánicos, polas características do chan, o sea, que supoñemos que son construcións funerarias, seguramente incluso de enterramentos colectivos, máis que nada por comparación co resto do que se coñece dese mundo chamado megalítico, non? Por estar feito con grandes pedras as construcións. Os menires xa non está tan claro, está claro que son pedras fincadas, non? Na terra de un tamaño, unha forma alargada e de un tamaño relativamente grande. O que xa non está tan claro cal sería a súa función. Eso sí que non está. En Galicia, ademais, recoñecidos hai un par de menires, 3 como moito, e a súa función non está clara en absoluto. Os gravados dos megalitos galegos parecen aludir, segundo os expertos, á existencia de portas, a través das cales os sacerdotes procuraban contactar cos espíritus e con outras entidades sobrenaturais. Na cultura popular galega, os dolmens, os menires e calquera construción antigua están atribuídas a unhas seres míticos que se repiten en prácticamente toda a xeografía galega, que son os mouros, uns personaxes que nada teñen que ver co mundo árabe, senón cunha raza de seres míticos que dominaban a feiticería, que eran capaces de guardar grandes tesouros e tiñan unha grande estatura e incluso unha pel de cor un pouco oscura. Se ven os túmulos, son construcións que arrancan no Neolítico e duran hasta a edad do cobre e bronce. No caso da tradición popular, é dicir, na cultura campesina galega,
se adxudican a uns seres míticos que foron os que construíron eses grandes conxuntos de pedra tapado por un túmulo, que serían basicamente os mouros. Se poden chamar de varias maneiras, se chaman tamén xentiles ás veces, pero o nome máis estendido en Galicia é mouros. Foron os que os fixeron e ademais en moitos casos aínda viven ali. E neses mámoas conservan pois os seus supostos tesouros de ouro, que é o que fai que realmente prácticamente todos estean violados buscando precisamente ese ouro encantado. O que pasa é que o ouro está encantado, non é tan fácil de conseguir, pode ser realmente peligroso. Si hai unha especialidade que son as mouras. As mouras, en concreto, hai un relato concreto que fala de que as grandes pedras que cubren os dólmenes as traían as mouras, mentras viñan fiando polo aire, fiando nunha roca polo aire, traían a gran pedra da cuberta ensartada no dedo pequeno, en algún momento deixaron caer e ali se quedou feito o túmulo, o amaco. Os menires permanecen erguidos desde hai máis de 5.000 anos, tempo suficiente como para crear todo un feixe de crenzas ao seu redor, vinculadas ao dominio do clima ou a seres de procedencia sobrenatural. O xornalista francés Louis Charpentier era un gran defensor de que os menires eran como liñas de acupuntura que ordenaban as liñas telúricas da Terra. De feito, no seu libro Os Xigantes e a súa orixe, fala de que varios casos ocurridos no norte de África, en Francia, onde a presencia de menires favorecía aos agricultores e aínda que a eles nas súas leiras molestáballes a esa gran pedra fincada, pois deixábana porque favorecía a humidade e o crecimento da terra. Charpentier falaba de que estes monumentos megalíticos foron en realidade construídos por unha civilización xa desaparecida de seres moi altos que estuvieron presentes en todo o planeta. Hai investigadores que pensan que os menires son unha especie de agullas de acupuntura do planeta Terra, colocadas por unha antiga civilización para manter o equilibrio das forzas telúricas do noso planeta. Pero que son esas forzas telúricas? Segundo os estudosos, as forzas telúricas serían unha especie de radiacións que emanan da Terra e que nalgúns lugares son positivas para a nosa saúde, pero noutros lugares son moi negativas. Todos os povos tradicionais da Terra coñecían a existencia destas forzas telúricas, que chamaban de diferentes formas: veas do dragón, portas do ben e do mal, portas de diaños e de anxios, etc. Por iso, igual que na acupuntura, que ese método tan extendido da medicina tradicional chinesa, as agullas serven para activar os meridianos enerxéticos do paciente, os menires servirían para activar os meridianos enerxéticos do planeta Terra. De feito, aínda hoxe en día hai agricultores que non queren retirar os menires dos seus campos, porque pensan que se os retiran, os seus campos perderán toda a súa fertilidade. Tal é a convicción popular de que as pedras ergueitas regulan o clima, que en algúns lugares ideáronse sistemas para controlar a vontade que chova ou faga sol. Os coñecidos como Santos de Tomonde son un bo exemplo. Os Santos de Tomonde son un conxunto de pedras amontonadas, unha especie de menhir de cachote que se utilizaba para regular o clima, es decir, variaba a súa altura segundo se interesaba que chovera ou que saíra o sol. Non teñen nada que ver cos santos católicos, levan ese nome, pero non están atribuídos a ningún santo do santoral, senón que son unhas estructuras de pedra. Hai dúas, unha ten forma de cono, é a femia, e outra ten forma de cruz, é o macho. E segundo interesaba que saíra o sol ou que chovese, se levantaban, se amontonaban máis pedras para levar a súa altura e así conseguir o efecto desexado. Estas estructuras, que dende hai décadas que están intactas, podían alcanzar hasta 3 metros de altura.
O feito de mover pedras sagradas facilitaba en numerosos puntos de Galicia que quen o facía lograse controlar o clima. Na Serra de Avión se utilizaban para este fin unhas grandes pedras coñecidas como a touza e o touzo, símbolos do femenino e do masculino. Vou vos contar unha historia realmente sorprendente. A xente penso que nin a pode imaginar. Porque se digo que ata hai unhas décadas, a finais do século pasado, que como quen dice foi onte, había unhas pedras gigantescas preto de Porriño, preto de Mondariz, no alto da Serra de Avión, e de un santuario que lle chaman a Sestosa, que son un macho en forma de cilindro e unha femia en forma de cono. O macho tería aproximadamente, me diría como a mí, ou pouco menos, un 80, un 85. O diámetro, pois tería como un 40 metros. E esa pedra enorme, que pesaba unha tonelada, viñan 15 ou 20 homes dos lugares máis cercanos, ataban a pedra e levábana a un río onde a botaban. E sorprendentemente comezaba a chover. E cando xa os campos estaban saturados de auga, entón, para que o gran madurase, levantaban ese pedrusco, levábano a onde estaba e fincábano preto da fe. Entón, señores, saía o sol, chegaba o verán e os frutos maduraban. Esquézanse ustedes dos homes do tempo, das mulleres do tempo. Non había televisión, non había radio. Estamos falando mellor que isto viña de hai 2000 anos, como menos. E perdurou, ata que un día dixeron: si estas pedras teñen esa facultad de facer chover, de que saia o sol, deben ser un tesoro. E o tesoro debe estar dentro. Por lo tanto, imos de por dinamita a ver se recuperamos o que debe ter dentro, que será ouro, porque non pode ser outra cousa. E así foi como lle puxeron dinamita o macho e a femia. O macho agora son dos cilindros cortados por la mitad malamente, e a femia, que sempre estivo estática no mesmo lugar esperando polo seu marido, son 4 anacos de pedra, os que a última vez que estuven ali axudei a montar para que formara outra vez o polo que sempre tivo e que uns desalmados, uns ignorantes, uns non sei que, reventaron para nada, porque dentro das pedras non había nada. O poder das pedras era o que elas tiñan per si. E agora ven unha pregunta retórica. Nunha mente racional, nunha mente científica, non cabe supor que as pedras tivesen poderes extraordinarios. Mas, se non fixeran chover, se non fixeran sair o sol, para que o traballo de movelas? Para que o traballo de facelas? Para que? E eu non respondo. Que cada un pense o que queira. Estas bellas pedras seguen encerrando un coñecemento máxico, cuxo poder séguese invocando nos nosos días.